Unha aldea minúscula, a casa de meus pais. Falo cas veciñas, visito o cemiterio e a ermida, tomo o sol. Axudo no que podo e no que sei facer, que non é pouco. Comparado co que sabían meus ancestros todos, non sei nada. Preparo sementes que, coidadas, darán comezo a unha nova volta da roda da vida. Aquí, desde pequenos, ensináronnos, sen ensinárnolo, o valor da paciencia. Hai que agardar a San Miguel en setembro para catar o mel novo, a agosto para a froita miúda de croia, as xeadas de xaneiro para que os grelos se poñan vizosos. A espera non é unha inimiga do tempo, é unha aliada, unha compañeira de viaxe. E iso aquí a xente comprendeuno. Aquí estamos acostumados á perda. Entendemos que a vida non é algo que se apreixe. As cousas aparecen, teñen o seu tempo sobre a terra e desaparecen para formar parte doutras cousas. Así todo, as froiteiras, os animais grandes e miúdos, e se observamos longa e atentamente, tamén as pedras. Enterramos os mortos para celebrar os vivos. Todo acaba por desintegrarse para que a vida teña unha nova oportunidade. As cousas deben cambiar para permanecer. E isto, aquí a xente sábeo, aínda sen sabelo. Por iso, cando algo falla, volvo á terra. Ás dúas. Á terra que ten nome propio e un deixa para coller avións, pero tamén á terra da que un vén e á que un ha volver. Como as sementes que agora agroman o sol desta nova volta da roda da vida.